programas, los éxitos que más suenan y lo mejor, te tenemos a ti. Aí estamos. Máis protagonistas, máis entrevistas no noso estudio aquí na Rúa San Pedro de Mezonzo 50 baixo. Se pasas por aquí, pois aquí estamos, unha radio aberta para calquera circunstancia, non só físicamente, senón tamén virtualmente na nosa página web, redes sociais. Por certo, nos están enviando un vídeo que vou colgar agora mesmo, a estrea dun equipo do que falamos aquí hai pouco tempo, o Calo Genuine, que tivo presentación, ese novo equipo da Sociedade Recreativa Calo, formado por futbolistas con discapacidade intelectual. Foi a estrea e acabamos de enviar ese vídeo que o colgaremos nas nosas redes sociais. Tamén outro día nos enviaban fotos desa protesta en Laraño. En fin. E agora imos falar de humor, de cine, pues fin. Nesta nova etapa de regreso a Santiago de Compostela faime especialmente ilusión porque compartín anos, séculos atrás micrófono compañía con Pepo Suevos, coñecido actor, humorista, guionista, presentador, colaborador de tele, siareiro do obra A Todas Luces. Que máis? Todo o que queiras, cociñeiro, pai, cociñeiro, sí, amante esposo, músico incipiente, músico, eu chamolle chapurreador, pero bueno, está correcto. Bueno, benvido a Radio Líder Santiago, Pepo Suevos. Moi ben hallado, moitas grazas por invitarme ao teu programa. Isto é así como hai que empezar todas as entrevistas, non? Estou encantado, xa me tardaba bien. Xa tiña ganas. Está a mellor emisora con moita diferencia en toda a historia de Santiago e contorna, e por fin teño oportunidade de vir. Tiñas ganas, non? Tiña moitas ganas. Falamos unha vez por teléfono, sí, cando foi unha presentación do ciclo de monólogos de Ames. Correcto, conforme. E xa quedou emplazada esta entrevista, pero claro, estás tan liado. É que estás na tele todos os días. Estás tan liado que non hai maneira. No, bueno, ti tamén estás liado. No, es tío que estás liado, non podes vir. Eu teño días que é o mellor, pero ti non podes vir case nunca. Se me diga, a ver, Álvaro, cando podes? Non podo. Bueno, andas con isto, claro. Bueno. Sí, señor. Vémonos na caldeira, así de lonxe, mandámonos saúdo, whatsapps e tal, sí, pero físicamente nos vemos. Estamos na caldeira, estamos un en cada asa. Sí, efectivamente. Un pouco así. Sí, sempre nos saudamos, xa empeza a ser un ritual de entrar no pabillón e saudar o speaker, que sempre trae sorte. Fuches ti o que presentaches de forma oficial o no speaker? Sí, señor, nun vídeo que levou moitas críticas pola calidade do son, sobre todo. Claro, correuse nos gravalo nunha terraza tomando licor café, con unha ventoleira típica de Compostela, e claro, houve xente que non lle pareceu axeitada a produción. O modo de forma. Sí, pero bueno. Pero o importante era a mensaxe. Bueno, estás cómodo aí, non? Sí. Vou facer esa cousa grazas a bueno, tips, trucos variados, coucheo, que me fixo Pepo Suevos. Bueno, o que fixo foi quitarme... Os apelidos dos fichases tampouco axudan, Andrónicas Billy, Bozianski. Bueno, cuidado. Eu faría, se estuvese no teu sitio, poñarlle alcumes a todo o mundo e xa acabas. Eu, por exemplo, a Andrónicas Billy chamaríalle, como é Rati o nome, chamaríalle Ratibrón, que, por certo, xa pode pagar pola pública, que acabo de meter. É verdade. Nin rato, pero sí, a Bozianski, pois, chamaríalle o eólico, porque se rapaste con os brazos desplegados, a parte delgadiño como é largo, pois chamaríalle o muño de vento, non sei, algo así, pero evitaría o conflito con as pronunciacións. Bueno, antes de, claro, porque mañá empeza a falar aquí dun homenaxe a Farruco, pero antes de cerrar, como siareiro, como aficionado do obra, síntese en 20 segundos do equipo. 20 segundos, bueno, pues vamos a quedar sextos na Liga Regular, vamos a xogar a Final Four e vamos a ascender por vía Final Four. Isto dixeches públicamente dixeno en Xe e dixeno o día que presentei o plantel no hall de SAR. Vaticiñaches eso? Sí, eu dixen que o ascenso directo era prácticamente imposible porque o nivel da categoría evidentemente non se contaba que Burgos fose tan ben, porque realmente unha derrota en máis dunha volta é prácticamente, de feito creo que é récord histórico,
pero con todo había 2 equipos que hasta esta xornada levaban 2 derrotas nada máis tamén, agora xa levan 3 porque palmaron os 2, xusto despois de facer eu o vaticinio tamén cho digo, pero eu dixe, no, Burgos vai disparado, nós quedamos sextos no cruce, xa lle roubamos o factor cancha ao quinto e despois na Final Four arrasamos. Pois o Gallá que firma, non? Sí, xa está aquí, firmado. Pues firmamos todos. Penso que firma todo o mundo, Héctor Galán firmando todos. Bueno, mañá Andrónica Calvini tamén, o Muiño é máis o Rati Brón, os 2. Bueno, Pepo Suevos, que estás aí como impulsor xunto cun montón de xente, para rendir homenaxe a Xosé Luis Bernal Farruco. Correcto. Homenaxes en vida, que como se fan as homenaxes. Sí, porque outros son obituarios, outros xa non son homenaxes. Outro xa é, aparte temos a tendencia a ensalzar demais cando a xente xa non está, entón eu prefiro que se faga en vida porque é a medida xusta, e incluso el pode rebatilo se non está de acordo. Mira, aquí non pode poder dicir isto foi unha merda, isto non é verdad. Entón claro, sí. Que isto que vai pasar mañá no Salón Teatro 8:30 da tarde? Pois mira, mañá no Salón Teatro todos non, bueno, os que estamos sí somos todos, pero falta xente que non pode vir por compromisos, por claro. É un martes, é un día complexo para moita xente, pero nós, os que nos dedicamos á comedia, a ese formato de falar, facer chistes, facer humor de formato axustado, quero dicir, sen grandes escenografías nin grandes producións, baseado na palabra, pois creo que estamos en débeda con Xosé Luis Bernal Farruco, porque creo que é o que inventou este oficio a nivel galego, non? Hai unha anécdota, outro día xa falamos desto nalgúna outra sede, dicía o Xestal, Carlos o Xestal dicía que ata que chegou Farruco os contacontos non ganaron un peso que iban a actuar pola mantida, pero que a chegada de Farruco pois digamos que convertiu aquilo nunha profesión e empezou a cobrar cartos. Eu, por exemplo, no meu caso concreto, ese paso foi cando estaba actuando por bares a cambio das cervexas. Chegou un momento que eran tantas as cervexas que os propios hostaleiros preferiron dicirme, mira, dámoste 5.000 pesetas, vale, e gastas no que queiras, non me arruines, porque estarme a tirar medio barril de cervexa máis 2 botellas de Jack Daniels. Entón, vamos ser serios, e aí eu empecé a cobrar, pero Farruco, nos tempos aqueles nos que ele empezou, que estamos falando dos anos 70 ou 60, sabe Dios, porque Farruco xa leva aí tempo como a Catedral de Compostela, casi. Pois Farruco quería unha retribución e conseguiu que se pagase por facer un traballo que o entreter non deixa de ser un traballo. Entón, creo que a raíz de aí vimos toda unha recua de un montón que exercemos unha profesión prácticamente creada por ele. Claro, porque cando Farruco escoitabas nas cintas de casete, saía na tele, claro, era un monólogo, pero non plantexado como tal. Moitas veces hacía un diálogo cambiando de rexistro de voz, el mesmo. Sí, claro, bueno, el contaba contos, eu creo que é un pouco a base, non, da oralidade. O que pasa é que o conto en Galicia aquí fomos dando formas porque houve unha intromisión do stand-up comedy americano, despois apareceu en plena ebullición, cando estábamos en plena éxtase do contacontos en Galicia, apareceu o formato aquel do Club da Comedia televisivo, que xa era outro estilo, que se baseaba máis nos xogos de palabras que nas historias. Entón empezouse a mesturar todo, e a mestizaxe que fai a enriquecer sempre. Entón cada quen ten o seu estilo, e hai quen é máis de chistiño rápido, hai quen leva un guión textual no que cada 40 segundos entra un gag moi potente, outros intentamos facer historias. Eu agora son un pouco máis partidario de improvisar, pero ese que ten unha habilidade tamén. Bueno, pero claro, hai unha tendencia de moito formato de improvisación, de non meterse pero implicar o público, coller o público para arriba. Pero iso parece que é novo. Bueno, o do público arriba se cadra é o patrón dun que é Juan Dávila, que é o que está levando iso por bandeira, e ten un espectáculo como moi persoal, e moi, aparte que se vai retroalimentando e modificando pouco a pouco, porque se ven, el empezou meténdose co público, logo xa ten unha serie de entradas guardadas para o escenario para determinado perfil de xente. Entón, bueno, foi modificando cara ao que lle funcionaba,
E eso así debe ser. Pero algo que fas ti tamén, eso fai cada artista, modificar un pouco e adaptalo ao que funciona, non? Claro, pero que pasa? Que eu improviso desde o día 1. Eu, de feito, voucho dicir máis claro, é imposible. Eu empecé nun taller de contacontos impartido por Xosé Campanari no PAF Atlántico, en Santiago, e tiñamos que facer unha actuación de 8 minutos o día, digamos, de proba final, non? Que era unha actuación con público, tiña que facer 8 minutos e eu preparara unha historia de Julio Cortázar, amparado por Campa, xa axeitada para contar para o público. Eu chega día da actuación, o que fago é coller un chiste, fago unha versión dese chiste, alongo o chiste, métome en 22 minutos de actuación, borracho como un can, tamén teño que dicirlo isto, e desde o momento cambiei a dinámica do que estaba previsto. Entón, é unha cousa que a min me gusta porque me fai sentir ben, vivo e espabilado. Estás con Pepo Sobos tomando algo e automáticamente esa chispa está aí, de improvisación, de buscar o humor, que se sae. É que eu creo que nacín para entreter a xente, porque eu hai moita entrevista a cómicos que se falan dese paradoxo de que na vida privada, cando están abaixo do escenario, son retraídos, son introvertidos e que non lles gusta estar rompendo a cabeza e tal. A min pásame xustamente o contrario. Eu non podo estar 3 minutos sen dicir, non hai dous Pepos, sen dicir unha estupidez. Sí, efectivamente. E non é un adestramento, eu creo que é simplemente que a miña intención vital é que a xente que estea comigo o pase ben, de xeito permanente. Parte da túa carreira vai enfocada, pois eso, a actuacións, monólogos, tamén hai outra cinematográfica, acabas de escribir unha longa metraxe. Bueno, temos moito do que falar, pero xa que estamos falando do capítulo máis humorístico e demais, que temos por aí? Aparte da homenaxe mañá a Farruko, pero tes actuacións por toda Galicia. Teño actuacións por toda Galicia que están aparecendo algunhas pola súa propia gravidade, é dicir, polo seu propio peso, porque teño unha serie de clientes ou sitios nos que actúo con periodicidade, entón todos os anos hai, pois, non sei, vamos dicir, ao mellor 15 ou 20 actuacións que son casi... Que son regulares. Regulares. Que sí. Estou coa orquestra, que xa estamos pechando datas tamén para o verán, porque eu fago cousas con La Oca Van, grande orquestra do Salnés, da zona de Sanxenxo. Que madre mía. E agora, aquí ve unha primicia. La Oca Van, sí, señor. Aí estamos con varios espectáculos, sí, e temos unha primicia que vou soltar aquí porque és ti, se non se fose outro tamén, pero como és ti, pois coincideche. Mira, 2025... Sí. Eu empecei nos monólogos, ainda que eu contigo empecei no 99, ano Xacobeo. Eu ubico a miña andaina como que comeza en febreiro de 2000, pelao, ano 2000, curso do Atlántico, que che acabo de comentar, primeira actuación, e a partir de aí arrancamos. Entón, este mes de febreiro fago 25 anos. Hai que celebrar os aniversarios vos. Como vou celebrar? Pois, se cando fixen 10, fixen un monólogo de 10 horas, cando fixen 20, fixen unha xira de 20 días seguidos actuando, pois o que vou facer polos 25, mete redoble aí, o que vou facer polos 25 vai ser unha xira de 25 datas ao longo de toda Galicia durante este ano, que se vai chamar a xira do cuarto de século, que vai sair xa o cartel, xa están fixados os sitios nos que vou actuar, as localidades, ainda non os recintos, pero si as localidades que os colleu a xente que me sigue en redes sociais, porque eu teño unha canle, vou aproveitar para meter esta publi, teño unha canle en Instagram de acceso directo, onde eu chega a mensaxe e as publicacións de xeito directo ao público, que eso só podes facer se estás verificado en Instagram, estas cousas de mafias das redes sociais. Bueno, entón, como estou verificado, pois creei esa canle de difusión, que teño 200 e algo de acólitos que están aí. Entón, esa xente dixenlle, onde queredes que actúe? Foron dicindo pim, ata xuntar 25. E temos 25. E nos próximos días, agora como estamos co de Farruko, hai que ir facendo as etapas, pero a partir de pasado mañá, que xa o de Farruko sexa historia, nos meteremos coa xira do cuarto de século e empezaremos a publicar. Vou dicir que empezamos o 21 deste mes. Xa. O 21 deste mes é a primeira, e o 19 de decembro é a última. E entre esas dúas datas vai haber outras 23 actuacións citas dentro da xira do cuarto de século. 25 anos. E a maiores todo o que haxa de actuacións que per se
pois teñen lugar como todos os anos, por exemplo, dos circuitos, das diputacións, da Xunta, estas cousas tamén. Bueno, o sea, que estamos. Pois parabéns por eses 25 anos. Moitas gracias, non se me nota, non se me nota. Que non, 25 anos facendo rir, que fai falta rir. Facendo rir, sí, home, hai que rir aí, senón, pa chorar xa está as noticias. Cines e series, cuidado porque Pepo Suevos aparece en uns clanes. Por certo, cuidado con clanes, pelotazo. Sí, pelotazo, segunda parte. Que de feito vimos facer segunda temporada. Segunda temporada, sí, de clanes. Xa estamos informados oficialmente de que sí. Vale, Rapa. Bueno, digo ti. Sí, Rapa fixen unha que é outra das series. Eso estaba en Movistar. Punteiras deste ano en Movistar, aí fixen unha colaboración pequeniña, pero moi a gusto de ter participado aí. Estivemos facendo unha serie que estivo nos Feroz agora nominada a varias cousas, que Nos vemos en outra vida, que está en Disney Plus, que conta toda a trama asturiana do atentado dos 11M, moi potente en factura, en repercusión e todo, con o meu compañeiro Paul López, que levou o premio Feroz ao mellor actor de reparto. Estivemos tamén nunha serie a nivel internacional, unha coproducción argentino-mexicana para Paramount América, Paramount Plus, creo que se chamaba, porque agora creo que xa non existe. Pero chamase Los Enviados, con Miguel Ángel Silvestre, con Marta Tura, Susi Sánchez, bueno, con unha estrela mexicana de nivel mundial como Luis Gerardo Méndez. Estaba Sira Abate, outra artista mexicana, unha actrizaza de primeiro nivel, dirixido por Juan José Campanella, que ten un Óscar, nada menos. Cuidado. Entón, aí estiven tamén para Sky Showtime, que se ve aquí en España, unha serie de moito nivel. Entón, moi contento dos últimos anos a nivel audiovisual. Agora veño de facer Soy Nevenka, con Iciar Bollaín, unha que estamos para os Goya tamén, a mellor guión adaptado, e temos ao prota Urco Lazábal como candidato a mellor actor, Lucía Veiga, compañeira galega, moi amiga, nomeada tamén a mellor actriz revelación, e tamén estamos nomeados a mellor fotografía, a Gris Jordana. Entón, estamos que tiramos por fora. Soy Nevenka. Vaya historia tamén, levada ao cine. Unha peli moi importante que había que facer sí ou sí, e que conta cousas que, bueno... E depois hai unha serie, Espelliño. A ver, contame esta historia, porque estades nominados en unha serie que se facía no garaxe non. No almacén. No almacén de Supernito, supermercado de Vilanova de Arousa. A ver, supermercado de Vilanova. Supermercado de Vilanova en Supernito. Sí. Supernito, que é responsable de que eu fixera a radio durante 4 anos nunha cadena... Patrocinando e demais. Patrocinando as miñas seccións. Ides o almacén de Supernito e decidides gravar unha serie. Decidimos gravar unha serie porque Supernito, Gonzalo Torrado, que é o que está detrás de Supernito, decide que a publicidade hai que levala cos tempos. Entón, a parte de radio, de prensa, de tele, de todas estas cousas convencionais, as redes sociais hai que traballalas. E entón, el decide que lle apetece ter unha web serie, que debe ser o único supermercado do mundo, do mundo que ten unha serie. E entón... esa web serie que nace como tal e que o facemos pois con recursos limitados, lóxicamente, porque xa non facemos realización, é un proxecto con cámara fixa, con poucos actores, e que tampouco nos permitimos facer moitas tomas. De feito, notase a naturalidade de que a segunda facemos a primeira, se é ben, xa a segunda xa non vai. E se non vai ben a segunda, facemos unha... O sea, a primeira faz unha segunda e a que quedara mellor. E resulta que esta serie, ao final, desperta o interese dunha canle de televisión que emite a nivel local, máis polo sur de Galicia, que é a Nove Televisión. Entón, a Nove Televisión emite a serie, co cal pasa de ser unha web serie a ser unha serie de televisión con todas as... De la lei. Da lei, efectivamente, con todas as propiedades. E isto que pasa? Que permite que se presente os premios Mestre Mateo do audiovisual galego, que ten unha categoría de web serie onde só podes optar a mellor web serie, pero ao ser serie de televisión podes optar a mellor director, mellor guión, mellor actor, mellor actriz, mellor fotografía, mellor dirección de arte, todo, mellor son, todo. Estades nomeados, o sea, estamos propostos. Agora hai unha criba da que saen os 4 nominados finais por categoría, pero estaría moi bonito que entráramos na juga. Sería como do chiqui-chiqui, o sea, quero dicir... Sería algo así, non? Claro, a ver, nas series hai dúas que van por diante, que son Rapa e Clanes, entón quedarían outros 2 sitios. Eu entendo que hai 2 series de televisión de Galicia,
de ficción, que son WhatsApp, na que tamén estou, por certo, nominado ou candidato por mellor guión, e despois está Saudade de ti, que se cadra é a máis potente das que se fixeron últimamente para a televisión de Galicia, pero digo eu, descarta unha desas dúas, eu prefiro Saudade de ti porque non estou, prefiro que quede descartada, e que entre Espello Espelliño, e así estaría nas 4 nominadas, teria participado, sería maravilloso, pero é imposible. Bueno, pode ser, non pode ser, non pode ser, teria que ter moitos amigos na academia, e non teño tantos. Ou teño tantos, pero, bueno, as outras tamén teñen amigos, vamos dicilo así. Bueno, como vedes, un montón de pelis, de series, con esas plataformas en streaming que viñeron a enriquecer e dar máis traballo a actores, actrices, guionistas, directores, cámara, danos a vida, esas plataformas que dan a vida. E sobre todo porque descubriron tamén junto con cine tradicional, vamos. Claro, sí, pero quero dicir que as plataformas, grazas tamén ás grandes produtoras galegas, que podemos nomear a Vaca Film, xa que falamos de Clanes, a Porto Cabo, xa que falamos de Rapa, a Bambú, por exemplo, que fixeron o caso Asunta máis recentemente, eu estiven con eles en Fariña. Bueno, estas produtoras, que ademais de ser galegas son moi intelixentes, descubriron a rentabilidade de vir rodar a Galicia, que é un plus para nós, porque podemos traballar na casa. Galicia, se o pensades, pois debería ter o horario do Reino Unido máis de Portugal, pero non o ten. Eso quere dicir que se fai de noite unha hora máis tarde que o resto de España. Por outra banda, como estamos ao noroeste, temos un clima espectacular. Temos costa, temos montaña, a luz de Galicia é diferente. Sí, un plató natural exquisito. Dicía José Luis Cuerda, en paz descanse, que en Galicia tú tiras unha cámara ao chan e o plano que quede é maravilloso. Tirando, apuntando para onde apunte. E agora suman os prezos. Ti cos cartos que alugas unha planta dun hotel, vou dicir así ao show, en Valladolid, en Galicia alugas o hotel inteiro. Agora ponlle o talento de toda a xente que está aquí, equipo técnico, actores, actrices, guionistas, isto vira a rodar a Galicia unha serie para unha plataforma, custa facilmente a metade que facelo en Madrid. Mira. Por exemplo, entón, vinde pa aquí que estamos esperando. Aquí, moito se fai aquí, a verdade que sí. Acabas de escribir a túa primeira longametraxe. Longametraxe, sí, señor. A parte está ambientada no Santiago de Compostela de finais dos 90. Que eso a ti e a min, o que pasou aquí colleunos facendo radio xuntos, o que pasou nesta finais do 90. Finais dos 90, sí, señor. Unha historia, bueno, a ver, teño metida nun par de certames, polo tanto é como un proxecto mega protegido, do que non se pode todavía falar, nin decir tal, porque non o podo mover, ata que estas cousas no momento da resolución teñen que estar inéditas, sabes, non a podo todavía... Sí, non estar moi manida. Claro, non, sobre todo que se eu me poño a falar con produtoras ou intentar vendelo ou tal, e de repente xa se fala do proxecto e ainda non resolveron nos concursos, podenme dicir, no, pero isto xa está para gravar, non a podías presentar, unha das condicións. Peli, longametraxe. Longametraxe. Anos 90 finais, Santiago de Compostela. Con un punto de partida autobiográfico, quen me coñece sabe que eu traballei moitos anos na noite, número K, entón podíamos falar de que hai un trasfondo de vida nocturna hostelera compostelana, e a partir de aí pasan cousas. E, bueno, pero xa creo que todos coñecemos un pouco ese mundiño, é susceptible de que pasen cousas, entón... Oye, que interesante, Sí, bueno, eu... O sea, que pode ter recorrido, de momento... Me encantaría que tivera percorrido. Eu o que estou facendo con xente de moita confianza, pois é amosarlle o guión, e todo o mundo lle ve potencial. É certo que a mellor habería que limar cousas, e a mellor algo... Queres decir autobiográfica, queres decir que buscaches un oco no guión para ser prota? Evidentemente. E os actores seríamos moi tontos se nos poñemos a escribir algo no que non sexamos os protas. Home, Espello Espelliño son o prota, quero dicir, aí o tes claro. Pero, a ver, quero dicir, se eu isto chegase a vendelo, vamos facer o conto da leiteira, algunha produtora que lle interese facer esta longa, que tamén é transformable en serie, chegado un momento, non sei que facer unha miniserie de 3-4 capis de 40 minutos, pois tamén se pode facer, podemos adaptar. Se alguén quixera comprar isto, eu no pack da negociación
incluiría o meu protagónico. Se me din, non, vai non facer non sei quen, digo, bueno, pois entón o guión pasa a costar moito máis e entón buscaría un dos secundarios para min. Vale. O sea, intentaría entrar de todas. Vale. Pero o prota é tal cual. O sea, ti les as primeiras 4 secuencias e xa entendes que diste, este tipo de Pepo Sueus. Vale, oye, haberá suxerencias de cameos aquí o primeiro, Sí, non? Vamos, se hai que meter, pero que como non sei. Locutor de radio ou queres facer algo? Non sei. Sí, home, metémoste sin problema. Sí. Está aberto, un guión aberto. O guión sempre está, a ver, o guión está pechado, que non está, o que está os aberto, cameos. Está aberto o elenco, eso sí que está aberto, o último que se pecha, creo. Entón, bueno. pois sí, home, sí. Se isto fora para diante, a ver, se eu tivera cartos, xa o estaríamos facendo. Sabes, que ás veces teño a tentación de dicir, mira, se os actores, que tamén teño prácticamente cada personaxe, sí, non? Xa marcado. Teño unha cara máis ou menos aí perfilada. Se os actores dixeran, bueno, eu teño 2 semanas libres, non me importa ir a rodar isto de clocló. Temos todos os teléfonos con cámaras 4K, como para graválo en calidade. Se tivera un operador de cámara que tamén dixera, teño 2 semanas que non me importa ir de clocló, máis alguén de maquillaxe, de todo isto que tal, eu botaba para adiante, sen problema, pero isto é imposible, porque como os actores vivimos de actuar, se actuamos en cobrar, de que vivimos. Entón, é como a nós o resto da composición do equipo, entón hai que vendela, punto. Pero se tiver os cartos, eu se estábamos facendo hoxe pola tarde. Bueno, se pola tarde non que teño música. Pero... Bueno, chegará ese momento. Chegará ese momento e, bueno, pues estaremos pendientes. Santiago de Compostela, nos 90, todo o que se viviu nesta cidade, bueno, pues ten boa pinta, ten boa pinta. Sí. Pasan cousas. Que xa levamos tempo e máis, xa me dicía Pepo, isto temos que ser... temos que facer a entrevista 18 minutos, 20 minutiños por día, así durante todo o ano, claro. Porque tes tantas cousas das que falar, tío. Sí, porque isto ao final foi un... guión, tamén guionista de outros programas, pam, tele... Isto foi así un totum revolutum de dicir, joder, o Pepo non para. Pero que... É verdade, que non paras. Pero que non se pode parar. Non se pode parar. E ao final un chega á conclusión de que hai que visualizar o que faz, hai que poñelo na parrilla para que a xente vexa que podes actuar dunha maneira en ficción, en directo, que podes facer radio, que podes facer guións, que podes presentar galas, que podes... Entón hai que darse a valer, hai que estar aí, porque se te quedas na casa esperando non te vai vir chamar nin María Santísima. É verdade. De todo o que faz, Pepo, xa para rematar, que pena, tío. Sacar adiante a longametraxe está claro que sería unha das cousas que maior... Home, eso sería un salto de calidade na miña vida, porque... Pero aparte diso, hai outra historia que digas, isto faíseme remolón, non o conseguín, algunha meta, inquedanza... Claro, a ver, é que todos temos... Unha vez que te metes no mundiño da creatividade, queres facelo todo. Como vas vendo como traballan os compañeiros, dis, pois eu creo que podía atreverme. Por exemplo, a mí o da dirección, ainda que Espello Espelliño dirixino, teño dirixido, pois, por exemplo, unha gala de entrega dos premios María Casares aí atrás, faz algunha cousa pequeniña, pois, home, dirixir unha longa sería un soño, claro, pero que todo isto non é remoloneo, nin é que non o queira facer, ou que simplemente é que, claro, hai que... Financiación e oportunidade. Claro, entón, pois supoño que habrá que empezar por unha curta. Para facer unha curta terei que facela eu, producirla, pagala e financiala. E para iso, pois, a mellor teño que vender a longa, ou teño que renovar outras 4 series máis para Netflix, para dicir, teño unha solvencia económica que me permite, pois, destinar 4, 5, 6 mil euros a facer unha curta, e xa estou tirando para low cost, máis low cost. Entón, xa sería unha curta para facer nun estudio dunha radio, que xa, bueno, creo que a localización xa a teño, entre que queres cameo. Teño unha curta, ostras, para un momento, teño unha curta, teño unha curta que fala sobre un programa de radio, tío. A que estás tardando, Pepo? Estou tardando. A que estás tardando? Pois estou tardando.
Pois vouche dicir unha cousa. Mira, cámaras temos tamén. Sí. Pequeniñas, pero son... Pois podemos facer unha coproducción Pepo Sobo Radio Líder e facer... Xa che vou dar o título. Dime. Isto presentei no eu a unhas axudas e quedei de último, para que vexas o nivel. Para que vexas o nivel de interese xeral que tiña o proxecto, pero aquí vámoslo revitalizar, porque para iso estamos. Pero de último. De último, ¿no? Creo que se presentaron. A ver, hai cousas... Bueno, a ver, pasa nada. É que ti pides unha axuda ás institucións e o primeiro que queren valorar é que ti esteas falando todo o tempo de cousas pois que lles interesan nese momento, entendes? Se había, imagina que nese momento había que promocionar temas claves da política, claro, había que promocionar o Xirimbao, vale. pois xusto o Xirimbao non o tiña na curta, claro, pois que lle queres, pois a mellor había 4 que tiñan o Xirimbao, vale. que sabían algo de que había que promocionar o Xirimbao, tamén te digo, pero isto vai un pouco de falar sobre a Galicia vaciada, e todo parte dun programa de radio nocturno deses de chamadas que tanto acompañan a xente que está soa. Sí, vale. Entón, claro, o locutor faría eu, porque xa quedamos... quedamos que o prota, cada un escribe unha curta... É verdade. Cada un actor escribe unha curta, o prota fai pensando nel, non? Vale. Pero hai un técnico do estudio que fai cousas. Cameo, sí. É mal encarado, O tipo ten cabreo. Vale. Sí, o tipo ten algo de mala hostia. Bueno, pues non se pode dicir hostia estas horas. Póñome no papel. Pero bueno, encabrónase, o tipo encabrónase por veces. Pero, pois podo pasar o guión e se queres que fagamos unha coproducción. Xa están saindo aquí proxectos. Home, claro, xa sabes, cada vez que falas comigo, douche chollo. É verdade, eso. Teño un vicio de enredar a xente que non é normal, porque eu quero que a xente faga como a min, que non pare, porque a relaxación é a enemiga da vida, porque se esperamos, eu cando escoito a alguén, outro día estive con un amigo meu que era, bueno, ahora xa non é, porque está jubilado, garda civil, pediu a conta con 55 anos, e agora xa está na casa, vale, moi ben, estás todo día libre, xa estás xubilado e tal, porque estes sitios que prexubilan a xente, home, garda civil é unha profesión de risco, porque ás veces tens que facer controles de alcoholemia que son durísimos, pero falando en serio, non deixa de ser corpo de seguridade e pasan cousas. Pero eu cando vexo xente que está como contando os días que lle quedan para pedir a conta e marchar para a casa. Ti non queres xubilarte? Pero non vou xubilar eu. Como Julio Iglesias e Rafael e todos estos. Pero evidentemente que non te podes xubilar porque, primeiro, no momento que paralices a cabeza, seguro que xa chamas por enfermidades desas de demencias e de cousas. Eso é porque a xente deixa de darlle ao coco demasiado pronto. É verdade. E despois, sempre haberá que facer nas series, nas pelis e nos teatros, haberá que facer do avó de alguén. Entón, eso ten que facer alguén de 70 ou 80 anos. Coidado, tamén o vou dicindo, Seguridade Social de España, a conta vou na pedir. Vou na pedir a conta, que estou cotizando todos os meses, pero xa buscarei, pero logo hai unha maneira de traballar cando tes algo de suspendes a prestación e traballas, bueno, eso xa está todo... Cando chegue o momento miraremos como é, pero eu vou traballar ata que morra. Se lle pode chamar a traballar o que fago eu. que manda carallo, pero bueno, efectivamente. Pepo Suevos, que charleta máis guapa. Mañá, 8:30, Salón Teatro. 8:30. Homenaxe a Farruco, entrada libre ata completar aforo. Sí, señor, abrimos billeteira a 6:30. 6:30. Hai que ir, retirar a entrada, e logo vai tomar café ou vai te facer footing, e a 8:30 xa entras. Pois ben este apuntamento, 6:30 da tarde, habrá billeteira, reservas, colles as túas. Colles as túas, de clocló, pero hai que collelas para ter, porque así é mellor que traballar con asentos numerados, é moito máis fácil non ter unha... Non diximos a ristra de humoristas que hai, pero todos. Pois a ver, así de rapidamente, Xosé Antonio Touriñán, Roberto Vilar, David Zamor, Isi, Kiko Cadaval, Xan Veiga, Abelino González, Jadmín Abuín, Arantxa Treus, Isabel Risco, Fran Rey, Luis Iglesias, joder, ahora si queda algún, etcétera. Si queda algún ahora é un desastre, pero Celso San Martín, Carmen Méndez tamén está anunciado, se pode vir, bueno, hai moita xente, pero o chaval ben o merece, sí, señor, Farruco. Porque esa voz, amigo meu, eso hubo algúns que nos criamos coitando,
e despois resulta que a vida nos xunta e nos pon en contacto e xa non é que crearon a profesión para nós que é maravilloso poder vivir diso, sino que ademais é un tipo cun compromiso, cunha elegancia, cun saber estar, cunha trayectoria, cunha humanidade que diste, todo o bo que lle pasa é pouco. É verdade. Pois ali estaremos, mañás 8:30 no Salón Teatro. Pepo Suevos, graciñas. Mira, queres lío? Sí. Se queres transmitila, invítote, non sei se tes os medios, pero mira, así en directo, son así de envenenado. Pois Ángela Mosquera e Maiseu valorado, interesante. Se tedes canle de stream e esas cousas, a mellor hai xente en Tegucigalpa que coñece a Farruco e levan ali en Albacete, veio con un viaje e unha viaja para Albacete e quedaron ali. E sí, claro, sabemos que galegos hainos por todos lados. Sí, a verdade que sí. Entón, non digo porque nas miñas redes pois houve xente que me dixo que estamos non sei onde, é imposible ir e tal, e houve alguén que dixo podía dela retransmitir. Non o pensei, a verdade, non o pensei porque eu creo que a base da homenaxe é o calor de Farruco, o espectáculo en si mesmo seguramente sexa unha merda, porque vamos ir todos a contar unha a ver, somos xenios todos, quero dicir, do primeiro ao último todos temos unha calidade humorística que deixa en pelotas ao máis florido do mundo mundial. Pero claro, temos 5 minutiños cada un para non eternizarnos e temos todos un nexo de unión que é Farruco. Entón, a mellor hai alguén que conta como Farruco fixo chorar o seu avó. E a mellor xa non é tan gracioso. Pero o obxectivo da gala é agradecerlle a Farruco públicamente o que fixo polo noso oficio, por nós. Entón, ten que sentir un calor ali e o que nos interesa é o directo. O clima. Que a xente poida velo, pois sería maravilloso. Mira, se vos queredes un contido para poñer nas vosas redes, pois sabemos, así, a coste cero, só a cambio de coproducir la curta. Aquí lanzámoslas, oiche, isto é como o mono con dúas pistolas. Pero recollemos todo, recollemos toda a curta, recollemos mañá estar no Salón Teatro ali presentes para rendir homenaxe cun montón de xente grande do humor de Galicia a Farruco. Graciñas, agora sí, Pepo. Ala, veña. Ata a próxima. Vamos, ata a próxima. Chao. Chao.